Máis de 200 participantes procedentes de clubs de toda Galicia daránse cita no primeiro trofeo de patinaxe artística Vila de Noia, que se celebra o 2 e o 3 de decembro no pabillón Agustín Mourís. Vai ser un trofeo que se vai celebrar no pabillón Agustín Mourís o día 2 e 3 de decembro, este fin de semana non, o próximo. Vai ser un trofeo que vai a organizar o Club Noia Patín. Competirán de xeito individual dende os máis pequenos de tan só 4 anos ata as categorías superiores. Destaca a ampla representación local con 20 participantes do Club Noiés. Nesta modalidade venen desde nenos pequeniños que empezan a patinar hasta nenos de categorías superiores, pasando por todas as fases de niveles, tanto iniciación, preparación, competición e competición grande. Va por categorías, desde iniciación, nivel 1, nivel 2, nivel 3, así hasta llegar al nivel 9. Después viene la competición regional, que es toda la autonómica, y algún niño que supuestamente se va a clasificar para la nacional, seguramente. Malia que o Club Noia Patín leva anos organizando diversas competicións e exhibicións, é a primeira vez que promove este trofeo que nace con vocación de continuidade. Esperamos que sexa como están sendo estas últimas que se están organizando de moito éxito, que se encha o pabillón Agustín Mourís. Esta é unha modalidade deportiva moi atractiva, porque é moi vistosa, os rapaces disfrutan pois vendo o espectáculo, ademais os maiores pois tamén é algo novedoso que non tiñamos hasta ahora moita oportunidade de ver entre as actividades deportivas da nosa vila e que cada vez pois que vai en aumento. Este trofeo, como xa comentamos anteriormente, era un trofeo que xa tíamos pensado facelo moito antes, pero co tema da pandemia e motivos COVID tuvémolo que pospoñer, co cual esperemos que sea o primeiro de moitos. As inscricións permanecerán abertas ata este venres e poden realizarse no enderezo electrónico clubnoiapatin@gmail.com.